Lévame no carro, leva carreteiriño das uvas. Lévame no carro, leva collerei das máis maduras. Ola, me chamo Pili e supoñe que moitos de vos me recordades de cando estiven como cuidadora no Río de Vigo. E hai uns días que me enterei de que estades cun proxecto moi chulo de 21 días co galego. Pero, bueno, eu quero animarvos a que despois deses 21 días sigades falando galego en todos os sitios e con todas as persoas que coñezades. E seguro que vades a fazer señal. E agora vou vos a botar unha copliña e a mandarvos unha aperta moi grande que vos boto moito de menos. O Colegio de Vigo é un colegio especial, o Colegio de Vigo é un colegio especial, porque falan o galego todo o ano sen parar. Ai, a la, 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 ai, a la, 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 ai, a la, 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 ai, a la, la, la. Somos a familia de Ulises e Alicia. A palabra que nos gustaría de mono galego é morriña, Sorriso, Alecrín, agarimo, Saraiva, saca de vosa lingua. saca tua lingua. Hola amigas e amigos, que tal? Son Paco Nogueiras, músico, cantante, contacontos. Dixéronme que aí no Ría de Vigo andabades coa campaña 21 días co galego. Moi ben, moito ánimo, moita forza, seguro que o estades a facer xenial. Pero non só son 21 días co galego, senón que teñen que ser os 365 días do ano, compartindo a nosa lingua, a nosa fala, con amigos, con compañeiros, con familia. Así que, moito ánimo, e dicirvos que... En galego falo, en galego sinto, en galego canto, sabes que non minto. En galego todo podo facer, en galego estou no mundo, meu o mundo é. E voso tamén, co galego. Bicos e apertas. Hola, Ría de Vigo, somos a familia Barge Manzano. Eu preséntome, son Alfonso. Eu son Andrés. eu son Alicia e Antonio. Queríamos animarvos a todos a que sigades falando galego. E nada, sei que aquí estes tres vamos cantar unha canción para animarvos a eso. 1, 2, 3. Para vir a xunto a min, para vir a xunto a min. Baila a cara, baila a cara, baila a cara, galopín. Unha aperta a todos. Chao. Chao. Ola, profes e profas, alumnos e alumnas do meu querido cole Ría de Vigo. Son Alex Alonso, escritor, estiven con vos o primeiro día en que comezastes esta maravillosa e necesaria iniciativa de 21 días co galego. Para min tamén foi un día moi especial e supuxo toda unha honra recibir a vosa invitación para volvérselo neno que un día tamén estivo aí. Mil parabéns por estes 21 días co galego e agora tan só restan 344 máis para completar o ano. Creo que a semente está posta e que tan só fai falla regala todos os días en calquera momento. Anímovos a que continuedes este camiño emprendido. Lembrade que se somos galegos é por obra e graza do noso idioma e que sen el perderíamos toda a nosa esencia. E, por favor, non esquezades que
Tamén eu son do Ría. A vosa saúde. Chao. Ola, queridas e queridos, eu son Katia, son a nai de Ada Magdalena, que cursa quinto de primaria. Só vos quería transmitir unha mensaxe. As linguas son riqueza, E as linguas que non se falan acaban morrendo. Non deixedes que o galego morra, vale? Ademais, non esquezades, cantas máis linguas falemos, máis fácil nos será aprender unha nova. Ei, que pasa aí, xentiña molona de tamaño pequeno? Aquí o Pedro Feijóo, outro compañeiro voso do Ría de Vigo. Oye, que xa me dixeron que estades aí a tope co programa de 21 días co galego. Maravilloso, riquísimo! Pero, oye, que non quedei a cousa, xa que fixestes 21 días, eu que sei, seguide outros 21 máis, ou 21 meses, ou 21 anos, ou eu que sei, 21 vidas! Pero non paredes, seguide aí, porque xa sabedes que as cousas que nos fan molar moito como país son aquelas que teñen que ver coa nosa cultura. E aí necesitamos vos a vos. Por onde vai vir o futuro? Por nós, que somos uns carcamales, xa todos uns vellos remolones. Por vos, necesitamos a todos aí. Así que xa sabedes, seguide aí, a tope co galego, e eu a tope con vos. Bico tropa! O galego é unha lingua de Galicia, unha cultura especial e diferente ás demais. Aínda que só falemos aquí, tamén pode falarse por todo o mundo. O galego non é só unha lingua de Galicia, é a nosa lingua, e temos que cuidala e falala para seguir tendo a nosa cultura. Hola, bo día. Son Ángel Goberna, presidente da Asociación de Veciños de San Miguel de Oia. Bueno, primeiro, agradecervos a oportunidade que nos dades de poder acompañarvos nesta gran iniciativa 21 días co galego. Sentímonos moi orgullosos e afortunados de ter ao Ría de Vigo en San Miguel de Oia, entre outras cousas, pola implicación que sempre amosades na defensa da nosa cultura, os nosos valores, o ben común e a promoción da nosa identidade galega. Quero animarvos a ir máis alá destes 21 días en galego, a levar con orgullo a nosa lingua ali onde vallades, porque como mínimo somos bilingües e grazas ao esforzo e ás veces o sacrificio de moita xente, somos libres de facernos entender como consideremos oportuno. E como non pode ser doutro xeito, gustaríame transmitirvos que queremos que vos sintades parte da Asociación Veciñal Sociocultural e Deportiva de San Miguel de Oia, que a sintades como vosa, que participedes activamente no movimento veciñal e se cadra, espertar a vosa inquedanza para formar parte do voluntariado que traballa cada día polo ben común. Moitas grazas, aprendede algo cada día, desfrutade da vida e non xiringuedes moito aos profes. Chao! Chamo Lucas. Eu son Nati. Todas as noites lemos un conto en galego. Esta noite tocou Chocolata. E agora, cal imos a ler? Spider. Boas noites! Boas noites. Ola, rapaces e rapazas do Ría de Vigo. Aquí me tedes, no gimnasio do instituto, xogando co meu diablo. Eu son Antonio, profesor de Educación Física do IES Coruxo. Por certo, entereime que no voso cole estades co proxecto de 21 días en galego. Tedes que saber que en Galicia temos un tesouro maravilloso e único no mundo, a nosa lingua. Anímovos a que faledes en galego cada vez máis. Para rematar, dicirvos que vos espero aquí no instituto nos próximos cursos. Sempre en galego. Ola, son Nati, a nai de Mar. Eu chámome Mar, vou ao colexio Ría de Vigo. Vou a clase de cuarto de primaria. Nestos 21 días o estamos pasando genial. Temos que practicar e falar moito máis en galego porque é a nosa cultura. E nunca se vai poder perder ese idioma. Fala en galego!
Ola, son Carmela González, son deputada no Parlamento Galego e son nai de Xián Ficiertai que estudaron no Ría de Vigo. E estou moi contenta, gústame moitísimo este proxecto de 21 días falando galego e máis, e anímovos a que fagades 21 días de galego, mas tamén vos animo a que sigades falando galego, que faledes galego cos amigos, que faledes galego cos vosos pais, cos vosos avós, porque o galego é noso, é só noso, é algo que nos dá valor, que nos identifica e do que temos que sentirnos moi orgullosos. Tedes que sentirvos moi orgullosos de falar galego. Seguide falando galego por sempre e para sempre. Ola, chámome Breogán Cabezas e son o xestor cultural do Café de 4 a 4. Entereime de que estades a facer un programa de falar 21 días en galego e chegou aos meus oídos que o estades facendo moi ben, que non só estades falando no cole, que tamén estades falando en galego fora do cole, o cal me parece algo maravilloso. Eu agora que estades rematando, só me queda dicirvos que teñades ben en conta que o galego é a nosa lingua, sí? É un placer falar en galego, porque é a lingua que nos representa a nós como persoas e como conciencia colectiva, porque é a nosa cultura e é algo que levamos nós dentro e o cal podemos presumir del vayamos a donde vayamos. E que non vos digan nunca que o galego non vale para nada, porque vayas a donde vayas, podes falar en galego e te van a entender exactamente igual que se falas en calquer outro idioma. Ola, rapazada, eu son Joaquín, o presidente da agrupación musical Lira, de San Miguel de Olla, donde temos a banda de música, a coral polifónica e a escola de música donde moitos de vos estudades. Supen a través do meu sobrinho e miña sobrinha que estudia no FEIB Ría de Vigo do proxecto dos 21 días co galego. É un proxecto maravilloso que vos animo a que participedes e que unha vez remate que continuedes falando galego. O galego é unha lingua moi fermosa. E, bueno, decirvos que cando eu tiña vosa idade estudiaba no Colegio Ría de Vigo, non tiñamos oportunidade de falar o galego, estaba prohibido. Posteriormente xa non estaba prohibido, pero non se estudiaba o galego no cole. E máis tarde sí que se estudiaba o galego. Anímovos a que faledes o galego, porque a única maneira de conseguir que siga vivo e a única maneira de conseguir que os dereitos que gañaron outros que estiveron antes de nós, pois podamos seguir disfrutando entre todos durante moitos anos. Chas. Ai la lelo, ai la lalo, galego hai que falalo. Chas. Ai la lelo, que meu teño que defendelo. Chas. Falo galego porque quero, porque me gusta, porque me peta. Falo galego porque sí. Chas. Porque me traer ali. Digo de dentro, e se non o digo rebento. Chas. Estamos a gravar, conta 3 e dispara. Ola, que tal? Moi boas, eu son Patricia Barreiro, son xornalista e hoxe estou aquí no plató da Televisión de Galicia, un lugar donde todos os días se grava un programa cultural que se chama Cizaki, no que eu arestora estou aquí traballando. Bueno, comentáronme que tendes un proxecto maravilloso que se titula 21 días en galego e nada mellor que celebralo aquí, no plató do Zigzag, e ademais temos a presentadora que se chama Pilar García Rego, coa que compartimos diariamente este programa. Que tal, Patricia? Estou encantada. Espero que esos nenos que estades aí no CEIP de Ría de Vigo estades pasando ben, e que vos vou dicir que disfrutedes do galego, que o galego é unha lampetada. Que mellor lo explica en Manuel María nun poema que vos vou ler nun momentiño. Vaya privilexio tendes, así que preparaidevos para o recital que vai facer aquí Pilar. O idioma é a chave coa que abrimos o mundo, o salouco máis feble, o pesar máis profundo. O idioma é a vida, o coitelo da dor, o murmurio do vento, a palabra de amor. O idioma é o tempo, é a voz dos avós, ese breve ronronsel que deixaremos nós. O idioma é un herdo, patrimonio do povo, máxicamente bello, eternamente novo. O idioma é a patria, a esencia máis nosa, a creación común, meirande e poderosa. O
O idioma é a forza que nos xungue ao sostén. Se perdemos a fala, non seremos ninguén. O idioma é o amor, o latexo, a verdade, a fonte da que agroma a máis forte irmandade. Renunciar ao idioma é ser mudo e morrer. Precisamos a lingua se queremos vencer. Que bonito. Eu aplaudo. Porque tamén hai que facer poesía e saber recitar e facelo así, con tanto agarimo e con tanto cariño. Gracias, Patricia, por deixarme participar. Vicos, nenos, pasade moi ben. O que vos digo, galego, unha lambetada. Un agarimo e saúdo. Chao, chao. Adiós. Hola, soy Lucía, a mamá de Xoel, que está en primeiro de primaria. Son galego falante desde hai uns bastantes anos, desde os 18, 17, 18. Na miña casa sempre se falou en galego, meus pais entre eles falaban en galego, os meus avós tamén, sin embargo a min me falaban castelán, algo bastante típico en moitas familias de Galicia e bastante curioso. Así que, bueno, eu dábame conta da situación, vía que os meus avós, cando iban ao médico falaban castelán, ou cando había unha situación de persoas coa que non tiñan confianza falaban en castelán. E, bueno, esa situación non me gustaba, parecíame moi extraña. Así que, bueno, co tempo, pois, fíxenme neofalante, e xa levo moitos anos falando en galego, e animo vos a todos a que pois, polo menos, cuidemos e usemos o noso idioma o máximo que podamos. Ola, eu son Carmiña, son mestra no CEIP Balaídos. Durante algúns anos tamén fun mestra no CEIP Ría de Vigo. Oi, contoume un pasariño que estades a facer o proxecto de 21 días en galego. E sei de moi boa man que o vades facer de maravilla. E ademais, cando rematedes o voso proxecto, vos vades sentir moi ben coa vosa identidade, o galego. Quero dicirvos, e dígovolo a voz fe, que no Ría de Vigo síntese o galego igual que fai Cósega o mar coas súas ondas e acariñando os andares de Canido. Escoítase tan ben como o trino dos paxaros de San Miguel que me viñeron contar semellante noticia. E tamén mésese igual, sen facer ruído, pero de verdade, como eses peixes que tedes aí colgados no voso cole. Síntese de corazón. Hola rapaces, que tal? Eu son Luis Serrapio. Moitos de vos xa me coñecedes porque son profe na Escola de Música Lira de San Miguel de Oia. Gravo vos este vídeo porque me dixo un pasariño que andades a voltas co proxecto 21 días co galego e quería animarvos a que continuarades utilizando o idioma despois de rematado o proxecto, porque seguro que o estades facendo de maravilla. Quería tamén tocar para vos un anaquiño dunha peza que estou seguro que coñeceredes. Ánimo con ese galego. Hola, que tal? Son Mónica de Nut, son música, compoño música, interpreto, gravo para producións teatrais e audiovisuais, pero a miña especialidade é o canto. E, bueno, entereime que no Ría de Vigo estades a tope con isto de 21 días co galego, e seguro que estades a facer xenial. Anímovos a que pasedes esos 21 días co galego e sigades a falar na nosa lingua. A miña filla participou o curso pasado no Córdoba Ullosa de Ponte Caldelas e a cativada e os profes seguiron a falar galego. E iso é unha pasada, Foi moi grata esa experiencia. Na casa nos falamos en galego no día a día, sempre, sempre. É a nosa lingua, é o máis natural, e tamén no meu traballo, porque son galega, e isto
pois é o que debería ser habitual. Pero tamén me relaciono noutros idiomas, claro. Como traballo fora de Galicia, pois falo tamén en castelán, en inglés, cantos máis idiomas mellor. Resulta moi enriquecedor compartir linguas e culturas diferentes. É moi importante non perdelas. Se a lingua non se usa, perdemos a nosa identidade e a cultura que nos aporta a seguridade de saber de onde somos. Así que, a gozalo moito, falando en galego, de xeito fluido e cómodo. Bicos a todas e a todos. Ata outra, e a falar en galego. Ola, eu son Anso, fillo maior, e aínda que pasen os retos do colexio de falar galego, tedes que seguir falando en galego porque é o noso idioma propio. Ola, eu son Sergio, o pai, e hai que falar galego porque o futuro da nosa lingua comeza hoxe. Ola, eu son Rebeca, a nai, e confiamos en todos vos, todas as rapazas e todos os rapaces do CEIP Ría de Vigo e de Galicia inteira, porque sodes os heróis da nosa fala, tedes que salvar a nosa lingua. Ola, eu son Brais, o fillo menor, e non só tedes que falar galego cando dan os premios como no paseo da fala, tedes que falalo sempre. É a lingua que usaron nosos avós, bisavós e tataravós. Non podemos deixar que desaparezca sen máis. E temos que falala en todos os lugares, na casa, actividades escolares, no colexio, en todos os lugares, aunque nos coste un principio. ¡Viva Galego! ¡Viva! Hola rapazada, que tal? Eu son Mario e traballo como cámara das noticias en Televisión Española, na primeira. Ademais, tamén toco a trompeta na banda Lira de San Miguel de Olla, aí o carón do voso cole. Nada, hoxe vos falo dende aquí coa maravillosa Catedral de Santiago de fondo para animarvos a que sigades a tope co proxecto 21 días co galego, que isto non remata aquí. Que sigades falando galego no cole cos amigos, na casa coas familias, nas vosas actividades extraescolares que teñades ou mesmo vos solos así en plan tolos. A verdade é que temos unha lingua moi fermosa tanto como para deixala tirada no fondo do caixón. Nada, pois xa remato animándovos a que nunca teñades medo, nunca teñades vergoña de falar a lingua, de falar o galego. Se vos equivocades, pois non pasa nada, se traballa, se mellora e se avanza, como todo na vida. Lembrade que o único galego mal falado é aquel que non se fala. E xa está, xa non quero ser máis pesado, así que nada, agora a desfrutar, a falar, e moito ollo que igual me paso un día polo cole cos meus compis da tele a ver como vai ese galego. Veña, un abrazo, rapaces. Hola. Hola. Eu son María. Eu chamo-me Iván. Son a nai de Xián de cuarto de infantil. Eu son o seu pai. Mírade unha preguntiña. Pensades que soimos a falar 21 días o galego? No. No. Moito mellor. Toda unha vida coa nosa lingua no corazón e nos beizos. O galego é un tesouro vivo que medra, enriquecese e fortalecese cada vez que empregamos. Falemos galego, libera a túa lingua. Ola, rapazas e rapaces do Ría. Son Estela, algúns me coñeceredes como a nai de Zoe de Noa Fernández, e outros porque fun monitora do comedor o ano pasado un anaquiño de tempo. Por suposto, eu tamén son do Ría, pero ademais tamén son a presidenta da Asociación Veciñal e Cultural de Saiáns. Sei que estades a tope co proxecto 21 días falando en galego, sei que o vades facer fenomenal, pero anímovos a que despois sigades, porque temos a sorte de ter dúas linguas, e iso nos enriquece. O que facemos na asociación, no apartado de cultura, que é o que eu me adico, é facer actividades para os nenos e para os maiores, pois como o Entroido, o Día do Libro, o Día do Traballo, Nadal, pois facemos festivais de música, lectura. Dende aquí tamén vos quero pedir que me botedes unha man e que me digades que vos gustaría que faceramos por vos. Xa me despido e anímovos a iso, a seguir loitando polo noso galego. Un bico!
tendremos otro poder, no nos vamos a hacer desaparecer. Somos un poco de artistas, tenemos una mensaje, tendremos otro poder, no nos vamos a hacer desaparecer. Desaparecer. Ola, raparigas e rapaces do Ría de Vigo. Chámome Bernardo Vázquez. Son apicultor e tamén escribín algún libro sobre a historia de San Miguel de Olla. Entereime que no Ría estades a tope co proxecto 21 días co galego. Seguro que o estades facendo moi ben. Como apicultor e historiador, anímovos a que unha vez rematados os 21 días continuedes falando e tratando o galego con cariño e respeto. Somos galegos porque falamos galego. Facíano os nosos avós e os avós dos nosos avós. E así, dende tempo que non alcanza a recordar a memoria. Ánimo e sempre en galego. Ola, son Jaipau, cantante, compositora, música en xeral, adícome a compoñer e a presentar a miña música logo nos escenarios tocando. Entereime de que no Ría estabas a levar a cabo este reto de 21 días en galego e máis, e me parece unha cousa chulísima, creo que falar galego dá moito gustiño, e animovos moitísimo a que, se vos apetece, cando remate este plazo de 21 días, sigades empregando o galego en calquera das conversas do día a día, porque é super lindo reconectar coas túas raíces e, sobre todo, é moi útil o galego, tanto arredor como polo mundo adiante. Así que animovos moitísimo, seguro que estades facendo super ben. Canto vos algo aquí para rematar. Sexas daqui ou da cola, rasgo o xugo desa sombra, tes unha testa encha, teco ruxe, ruxe, fuxira e fuxira. Apertiña, ría. Ola, son Patri, son de Sallans, son costureira, son padereteira, quero aportar o meu granciño de area neste proxecto tan bonito que tendes no Ría de Vigo, 21 días falando en galego. Quero convidarvos a que faledes en galego a todas as nenas e os nenos do Ría de Vigo. As aboas o falaban, as tatarabuas tamén, miña nai e máis meu pai, en galego eu falarei e que tro. Se é auténtico nesta vida e falar o noso idioma pon de moda o galego, saberedes como mola que tro le do tranvía, que tro le do tranvía, que tro le do tranvía, que tro. Tesme aburrida, soida, tenme aburrida, o castelán tenme aburrida. Unha aperta. Moi boas, o meu nome é César Freiría, veciño do Freixo, en Valadares. Formo parte da Vogalía de Patrimonio Natural e Cultural da Asociación Veciñal e, ao mesmo tempo, teño un proxecto musical chamado C Orquestra Fantasma. O galego está nel por todos lados, nas cantigas, nas presentacións. Ben, sei que estades neste momento co proxecto dos 21 días do galego e máis. Nada, animarvos a disfrutalo, a seguir falando os que xa falades o galego e os que non o falades, animarvos a falalo, tanto na escola, na rúa, na festa. Ben, aí vai un cachiño dunha cantiga que fixen no seu día. Botar a lingua ben para fora, para que se vexa como é. Eu quero que tamén na escola a miña lingua poidan ver, e a correr, para que na escola te poidan ver. Chis, pum. Hola, Ría de Vigo. Que tal estades? Somos Luís, Alice e Loreto e formamos parte do grupo de música tradicional Xateira de Sallans. Chegaron as noticias de que no Ría estes super comprometidos co galego grazas ao proxecto dos 21 días e queríamos animarvos a que cando rematen estes días continuedes falando galego. Falade galego, seguro que o faredes moi ben.
Que tal? Son Víctor López, son xornalista da Radio Galega e da Televisión de Galicia. Xornalista deportivo. Normalmente o que fago pois é narrar os partidos que xoga o Real Club Celta. Narrar, como sempre, en galego. E sei que agora no voso cole, no Ría de Vigo, tedes unha iniciativa, non, de falar 21 días en galego e máis. Eu diríavos unha cousa, que o galego mal falado, o único galego mal falado, é aquel que non se fala. Así que falade galego sempre que poidades. Xa que estou por aquí, pois mira, isto que vos vou deixar. Gol, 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 gol do Ría de Vigo, sempre en galego.